Cando entrei, era xusto cando se cambiou isto por aqueles ordenadores que eran... Sí, pues mira, nos tuvemos xa unha reunión coa conselleira, porque de verdad que ese colegio aí temos que trasladarlo de sitio, porque vamos, está nun sitio que además está dividindo a playa de Coira, ¿no? Además que ten grandes mantenimientos, porque van, está moi azotado polo vento do sur, e despois sempre está a duna intentando buscar o seu sitio, ¿no? Entón, tuvemos unha reunión coa conselleira, porque ademais temos tamén por parte de Costas do Estado que nos tirarían un edificio e incluso nos rescatarían a zona, quer dizer, recuperarían toda a zona. E bueno, pois mañán tamén volvo a ter outra reunión coa conselleira, espero que nos como concello vamos a poñer uns terrenos a disposición que financie o edificio a Consellería de Educación e tamén por parte de Costas tamén rehabilitar a contorna, non? Eu creo que é oportunidade, porque, bueno, pois, si as tres administracións pois, participamos, que ademais tampouco non facía falta neste momento facer un edificio tan grande, porque baixou o número de alumnos, creo que a mitad do edificio pois, sería suficiente, e, bueno, pois, eu creo que é o momento de traballar en esta línea, porque, bueno, non é nin o sitio, ademais que os mantenimientos, a conservación do edificio, que sempre nos toca a nós como concello, en obras que teñen mantenimiento menores, pero, bueno, sempre un dinero que estamos invertindo aí en algo que tarde ou temprano hai que sacalo dali, hai que cambiálo. Pois mira, quedanos dúas parroquias. Quedanos a parroquia de Queiruga, que xa temos un convenio firmado con Aguas de Galicia, unha inversión de casi 2 millóns de euros, e despois quedanos a parroquia de San Pedro. Con estas dúas parroquias teríamos casi o saneamento integral no Concello de Porto do Son. E bueno, pois foi desde o ano 2011 que nos entramos a gobernar, pois un objetivo número un, non? Porque bueno, pois Porto do Son vive do turismo e tamén vive do marisqueo e máis da pesca, e non podíamos seguir contaminando as nosas aguas. Pois tamén agradecerlle á Xunta de Galicia a aposta que está facendo polo saneamento integral en Porto do Son, e o que che dicía, con estas dúas parroquias pois avanzamos muitísimo, vamos, pois non debíamos estar falando no siglo XXI do saneamento integral de Porto do Son, pero bueno, pois con estas dúas inversións de que entre de Queiruga e máis San Pedro pois xa dan a sobre 2,5 millóns, 3 millóns de euros, pois podemos dicir que temos o saneamento integral do concello ao 100%. Xa estamos preparando a 8ª edición, porque isto empezou pois, moi pouquinho a pouco, pero estes dous últimos anos coñe moita forza. Vamos, pois a aposta que temos desde o concello coa organización do Rompetiño é ao 100%. O ano pasado, pois, desde o concello de Porto Son, pois, fomos capaces de axudalo con unha inversión de 7.000 euros. Estamos pensando a ver si somos capaces de, ao mellor, doblar esa cantidad de diñeiro, de inversión, porque nos parece pois, esta cultura urbana, a hora de... Pois, que os nosos xóvenes, que ademais o teñen moi ben organizado, os nosos xóvenes pois participen, non? Desta cultura, deste deporte, vamos, que estaremos aí con eles hasta que eles decidan seguir, non? Pero vamos, que moi ben, moi ben estamos con eles, o están facendo moi ben. Pois mira, o que falábamos antes, por exemplo, do saneamento, non? Este ano conseguimos que todas, casi os 30 km de playa, teñan aguas excelentes. Estamos intentando comunicar, pois, por sendas peoniles, pois, todas as playas de Porto do Son. Estamos facendo unha aposta firme polo turismo, estamos traballando moito coa hostelería, co comercio, porque nós sempre dicimos que a administración ten que traballar para que a xente se acerque a Porto do Son, pero que unha vez que a xente estea en Porto do Son, cando se marche, pois que ese mensaje de boca en boca sea un mensaje positivo, non? Porque sei o que de verdade atrae xente. Como xe dicía, a hostelería co comercio, estamos dinamizando que é o Castro de Baroña, o Castro de Baroña en sí, pois mira, ten máis de 120.000 visitas ao ano, pero que pasa? Que moitas veces son visitas de paso. Sí. A xente ven, para en Castro de Baroña, baixa, visita Castro de Baroña e marcha. Temos que conseguir que esa xente pues, se quede a comer en Porto Son, se quede a facer rutas de senderismo en Porto Son, se quede a visitar as nosas playas, o noso comercio, en eso estamos, que, bueno, pois, pues, solo con eses dous atractivos xa conseguimos, bueno, pues, multiplicar a población, porque, bueno, non hai que traballar solo co verán, non? O verán, pois, pues, en sí xa trae moita xente, senón facer programacións para tamén para o inverno. Todo é cultural, de forma relacionado co deporte, por exemplo, agora vamos a ter o día 22, pois a Sinsón, que traemos, pois mira, pois traemos casi a 3.000 participantes, e bueno,
Eses 3.000 participantes tamén veñen que as súas familias, non? Que facemos o sábado a festa do corredor, xa ven moita xente para quedar o fin de semana, e, bueno, pois, moitísima xente que volveu por todo o son, por vir a Sinsón, non? Por eso, porque lle gustou, porque comeu ben, porque o trataron ben, porque a xente de Porto Son, pois, é unha xente moi amable, todo eso relacionado é o que fai que o turismo en Porto Son siga crecendo, e desde a administración, xunto, ca hostelería, co comercio, e co negocio en Porto Son, pois, que sea un referente, non?